O polígono industrial de Baión estáse convertendo nun dos máis demandados da comunidade para a instalación de novas empresas. De feito, durante o último ano, a súa ocupación pasou dun 15 a un 46%. Na actualidade, dúas novas empresas queren instalarse na zona industrial vilanovesa, pero para poder facelo é necesario que se modifique o uso das parcelas. Tanto o Concello como a SEA xa traballan nese obxectivo. Neste ano, efectivamente, pois se triplicou a ocupación nun ano, e polo tanto estamos ante moi boas cifras, e ademais xa hai outras empresas interesadas que por, bueno, pois confidencia comercial empresarial non se pode dar aínda os datos, pero que continúan esa dinámica de movemento na que temos entrado en Vilanova. Gran parte das parcelas do polígono de Baión teñen un uso comercial. Esta utilización ten que modificarse para dar cabida a novas empresas industriais. Imos tentar facer esa modificación de usos para facelo máis amplio, para aquelas empresas que non se podan instalar en algunos usos, pero que sí estarían interesados, por exemplo, que se dera uso mixto a algo que é por ahora limitado ao comercial, así como outras melloras que estamos estudiando para seguir con esta sinerxia positiva que ten entrado en Vilanova. Con esta ampliación, o polígono terá unha superficie industrial que roldará os 60.000 metros cadrados. 60.000 es casi algún polígono que hay en Villa García, o sea, yo creo que Trabanca no tiene mucho más. Es hacer casi un polígono industrial nuevo, pequeño, pero un polígono industrial nuevo, en ese trozo comercial, ¿no? Y a mí me parece una gran idea. Nos vindeiros días, o Concello tramitará a modificación de usos, o que permitirá que as novas empresas poidan instalarse. Dende o goberno local agardan que o cambio poida facerse sen complicacións, xa que a zona está equipada para dar cabida a empresas de carácter industrial.